que engadir, é dicir, eu quedome primeiro co que dixo Jorge, que estamos a falar non estamos a falar de un festival de masas, porque non é eso que se persigue dar a coñecer o Barco de Valdeorras, dar a coñecer a comarca de Valdeorras, porque é certo que a música, os que veñan aos concertos, eso ten un horario, pero evidentemente hai máis horas no día que estou seguro que adicarán a visitar e a coñecer determinados lugares da comarca. Por tanto, la clave é isa, é dicir, dar a coñecer as Valdeorras a través, neste caso, dun festival. Por tanto, o primeiro que hai que facer é dar as gracias a todos os que están traballando arreo para que este tipo de acontecementos funcionen, porque isto parece que non é nada, pero leva consigo moito traballo antes do día que empezan a sonar a música. Por outra banda, evidentemente, este tipo de festivales, este tipo de acontecementos non se poderían levar a cabo si non hubiera colaboración institucional, porque, bueno, poñámonos como nos poñamos, evidentemente as entradas non dan para sufragar todos os gastos, e máis nestes momentos donde os grupos estánse poñendo imposibles, non? Pues, dende fai 2 anos o ano pasado, este ano, a verdade é que a suba é notoria, vamos a deixarlo aí. Por lo tanto, neste caso, pues, darlle as gracias ao Director Xeral de Turismo, a Merelles, porque sempre está. E está porque, bueno, pues, aparte da súa vontade de estar, evidentemente ten outra vantaxe, é que é da rúa. E a pesar de ser da rúa, se notase ben, ¿no? Sempre está. Hai que decir, eu teño que decir que cada vez que o chamamos para colaborar en calquera actuación, él está aí sempre. Por tanto, grazas incluso por vir a presentar o acto, porque para ti seguro que foi unha paliza para vir hasta aquí de un extremo de Galicia a outro extremo, pero querías estar aquí, evidentemente non te agradecemos. Por lo tanto, eu dende o Concello tamén arrima o lombo, evidentemente tamén dentro das súas posibilidades, e, bueno, pues agora o que queda é que faga bo tempo, que parece que sí, parece que non vai a facer mal tempo esta fin de semana, eso é certo, pero, bueno, alguna vez, aínda que fai bo tempo,